Case 14 meses despois destas imaxes, as obras do Gran Montecelo avanzan a bo ritmo. Que nun momento de tantos problemas para a construción, con problemas de suministros, o problema co transporte que hubo non hai tantos meses, estamos cumprindo os prazos e é moi meritorio e a previsión é que finais do 23, principios do 24, esta gran obra sexa unha realidade. Van deixar resoltas as necesidades en canto a espacio hospitalario, en canto a instalacións hospitalarias de Pontevedra, de 300.000 habitantes, de 26 concellos para os próximos 50 anos. Trátase da primeira fase do proxecto de construción dotada con 130 millóns de euros. O presidente da Xunta aproveitou a visita para facer un anuncio. Investiránse 8,8 millóns de euros en equipamento electromédico. Eu sei que aquí máis hai reivindicacións a maiores e, polo tanto, iremos véndoas conforme isto este posto en marcha, e isto non vai facer máis que crecer tamén en equipamento. Polo de pronto vai supoñer que 500 persoas que tiñan que ir a Vigo a recibir asistencia en radioterapia xa non teñan que desplazarse. Alfonso Rueda tamén anunciou que se organizarán visitas para que profesionais sanitarios e colectivos sociais poidan coñecer as obras do Gran Montecelo. Deste mes de xullo empezarán, porque creemos que que a cidadanía coñeza o que se está facendo, os edificios que se están construindo para o seu servicio. Empezarán primeiro as visitas dos profesionais sanitarios, que son os primeiros que deben coñecer o que está facendo aquí, e a partir de setembro empezarán tamén visitas guiadas para colectivos sociais e cidadanía en general que queira saber o que se está facendo cos seus cartos. O alcalde de Pontevedra estivo presente nesta visita ás obras de ampliación do hospital. O papel do Concello foi posto como exemplo de colaboración institucional coa Xunta para levar adiante este ambicioso proxecto. Nunca é tarde cando la dicha es buena, como di o refrán. Por lo tanto, estamos encantados de que este edificio, no plazo razonable que creemos que vai en tempo, non, a súa execución, pero eu sempre dixen que un mes máis, un mes menos non vai ser o problema. O problema é que neste momento estamos todos de acordo en potenciar un gran centro hospitalario. Outra novidade que se deu a coñecer hoxe é que o Gran Montecelo contará cun aparcadoiro público en superficie na parte traseira do hospital. Será un espazo exterior, aínda que cunha parte cuberta, que complementará o xa anunciado aparcadoiro soterrado de pago. Aínda se descoñece cal será o modelo de xestión polo que optará a Xunta para este servizo.